Hai unha semana, os veciños da parroquia de Ferreiros, en Coles, denunciaban o roubo de varios obxectos decorativos do cemiterio de San Eusebio. O que parecía un feito aillado agora confírmase como unha vaga de sustraccións que teñen por obxecto. O que parecía un feito aillado agora confírmase como unha vaga de sustraccións que teñen por obxectivo os camposantos da provincia. Este fin de semana foron arrincados 6 cristos das tumbas da parroquia de Santa María de Pontefechas, en Celanova. A misa era o sábado, ás 4, pero o do Miguel tuvo un entierro na Manchica, entonces pasouna para o domingo ás 12. Pilar, a miña veciña, pois viñera o sábado pola tarde para limpiar, e limpiou o Cristo e todo. E cando terminou a misa das 12 o domingo, pois entrou ela dicindo que habían roubado o Cristo dela e de varias sepulturas. Os roubos nas igrexas do rural son habituais, pero nesta nunca entraran. Nunca roubaron nada, nin que noutros sitios tamén levan os tiestos así que son de pedra buena ou desos que na Manchica pasou con un do meu marido, da sepultura dos pais do meu marido. Roubaron tamén un centro onde se poñían as flores que era de pedra tallada. Pero aquí non, aquí nunca roubaron nada. A min tenme un pouco Nervioso. Sí, moi nervioso. Detrás de todo isto tamén aparece o fantasma do abandono dos povos e as aldeas. Porque antes, eu cando viñen, fai moitos anos que viñen, como 40 e pico, pois sempre vías ou unha persona camiñando cun burro por aquí, ou levando as vacas, ou levando leño, ou eso. Ora, eu salgo a veces a camiñar hora e media e non vexo a nadie. Pilar foi a veciña que deu a voz de alarma en Pontefechas. Unha das sepulturas nas que roubaron é a dos seus pais. Encontreime, sí, con esa sorpresa. Desagradable, porque vamos, é moi desagradable que echar aí onde están os pais, onde que pase isto. Nunca esperei que viñeran buscar isto aquí, vamos, que esperemos que non volvan, porque algún por aí queda aínda. Pasa que non sei por qué algo pasaría para que tuveran que, ou serán considerados e chegaban lixos, que tampouco sei. A tan só uns minutos en coche atopase Viveiro. Ali hai unha semana tamén roubaron no cemiterio. Aproveitaron que o párroco xa non durme ali para entrar a roubar as figuras. Víronse enterrar a unha persona da parroquia que se atreve a decir que se os volve ver que os conoce. Antonio leva casi 50 anos de párroco aquí e lembra con certa sorna a única vez que entraran a roubar na igrexa. Na iglesia entraron unha vez, pero con tan bo motivo de que me enterei, al fin e al cabo meus pais ainda tiñan o bar daquela, e entereime no bar de quen fora. Entonces fui un do pai e dixenlle, mira, dille ao teu fillo que me devolva isto e aquilo e o demais alá, se non denuncio. E non houve necesidade de denunciar. Pero desta volta é moi distinto. Se a min os que levaron isto me piden o valor do que lle van dar por il, eu daba yo mañá mismo, ou agora mismo. Para que? Acaso pensan ser máis felices? Se non teñen que comer, que vayan a Cáritas ou que vayan a algunha institución pública ou de algunha maneira lle buscamos. Pero isto non é forma, de ningún xeito é forma. E non falo por o roubo en sí, falo por o roubo do sentimento da xente. Cando che quitan o Aquiles os que queres, quedaste en nada.